también soy patrón de los seniors, de la otra categoría, y pretendo llegar a ser senior, si es posible remorar para las competiciones de este año, llegar a España con los seniors de patrón, y cuando sea mayor espero remar en un club de la CT. Son Diego Portela, empecé aquí con 9 anos en Amegrove, teño ahora 38, o sea que empecé lá cerca de 85, ahora mismo estou de entrenador, comparto as funcións de entrenador e remero, pero este ano xa un pouco máis basado no tema de xa de entrenador que de remero. Este ano, pois, bueno, na trainera e tal estamos pasando un momento bastante boa, aínda que non estamos alá demasiado dados de xente, temos un plantel bastante fuerte, xente nova mezclada con veteranía, o ano pasado dou no resultado, pouco variou o equipo do ano pasado a este, creo que aí estamos bastante ben. Por cabezonería miña, pois fixemos un pouco de banco móvil, non? Había algunhas cousas como meter un banco móvil, por exemplo un 8, meterlo na final dun campeonato de España ou tal, eso conseguímoslo desde aquí, pero bueno, era bonito porque era unha cousa que facía falta que en Galicia nadie conseguira, parecía que ese tipo de barcos en Galicia que non podía, pero era moi sacrificado, había que ir a entrenar a Pontevedra, xa se nos fixo un pouquiño, salimos un pouco do que foi o banco móvil, non chegamos a potencialo sempre, o noso sempre foi máis ben o banco fijo, que é do que o club ten os mellores resultados e onde se viveu hasta ahora. A Liga, eu creo que en tema deportivo está quizá máis arriba do que a xente se pensa, porque hoxe en día ganar a Liga Galega, a LGTA, é moi difícil, porque sempre ten rivales vos. Pero o que falta é un pouco eso, un pouco máis de exigencia ao que son os socios da Liga, os clubes. Eu o que noto, é o que notaba antes, é o que noto agora. Este club, dentro de 5 anos, un futuro, a ver, o remo é un deporte que ahora mismo estalle costando moito catar, chavales. A épocas de cando eu era crío, había igual, éramos 25 ou 30 infantiles neste club, 10 ou 15 cadetes, 10, 15 juveniles, e ahora mismo eso é impensable en ningún club de Galicia, penso que nadie pode telos. É un deporte que é moi sacrificado, a xente prefere ir ao baloncesto, estar baixo un pabellón, prefieren xogar a maquinita. Nada, ahora baixaremos ao mar, tiraremos un pouco, cantaremos un pouco e faremos as series que o entrenador nos manda. Levaremoslo el con nós na zodia, ao costado, para corregir fallos e, bueno, para que el vexa o que vai na remada e o que el queira corregir. Na agua estamos 1 hora e media, entre 1 hora e cuarto, hora e media, bueno, depende. Sempre depende das series que se queiran fazer. A vento norte, choiva, ao fin e ao cabo na temporada sempre che vai a tocar algo. Tanto sea de frío, de choiva, de vento, hai que luchar contra todo.